Bueno, buen día, buena tarde, buena noche, porque esto no va a ser así. Te puedes decir que no podemos decir exactamente a qué hora. La gente puede verlo cando queira, además. Pues mira, es como una debilidad, ¿no? Que, por ejemplo, esta situación que estamos a vivir, sí, sacamos una fortaleza. Bueno, ahí, a tu vea economista, ahí, muy bien. Y es que ve. Bueno, que... Tenemos disfraz, ¿eh? Vemos de entroido ya. Que íbamos a contar un conto de entroido. Pues mira, ya estamos enmascarados los tres. Hay que decir, antes de nada, yo pienso que hay que presentarse, ya decimos bo día, boa tarde, sí, claro, boa noite, para quien quiera verlo. Presentarse y agradecer que se sigan haciendo cosas, ¿no? Que la cultura es segura, si se fan las cosas bien. Seguimos los protocolos sanitarios y no pasa nada, ¿no? Claro, agradecer al Museo de Pontevedra que sigue a programar. Claro, porque a todos nos encantaría nos estar aquí, como estamos muchas veces, ateigada de gente, estoy aquí contando un conto. Bueno, nos con la máscara gañamos mucho, nos es mucho más. Pero preferimos estar sin ella. Pero preferimos estar sin ella. Pero como no se puede, puso con el museo que dijo, a ver si podemos hacer lo que le llaman virtual, ¿no? Que no estamos aquí contando, claro, luego que en su casa, pues puede. Pues puede sacar algo, puede pasar un buen rato. Pues hicimos algo, presentámonos primero. Preséntame, parece. ¿Cómo está, tío? Voy a presentarme. Yo chamo mi Quique, yo soy escritor, vos bien sabéis, escritoras y escritoras que fan, escribir libros, contos, relatos. Pero hoy vimos aquí a contar una historia. Una historia que va a tener un poco que ver con entroido, que ya estamos llegando a entroido, ese tiempo de disfraces, ese tiempo de cocido. También. ¡Qué maravilla! De filloas también. De filloas, de orellas, por ejemplo. También. De flores, también. También. Pero no íbamos a hablar de comida, íbamos a hablar de otras cosas. Yo voy a contar una historia, ¿qué voy a hacer? Bueno, preséntome, son Carlos, son ilustrador, a mi parte de historia va a ser ilustrada, va a ser dibujada en este papel que ves aquí. A ver cómo sale, A ver cómo sale. A ver cómo sale, claro. Bueno, yo soy Antón, yo soy un músico, traía una guitarra, pero encolleu, fíxose un poco más pequeña. En realidad, bueno, no tengo una guitarra, es un ukelele, esa diferencia, pues aparte del tipo de madera y afinación, pues este tiene 4 cordas, la guitarra tiene 6. Nada, este instrumento pues, es originario de Hawái, pero realmente es originario portugués, do cavaquiño. Es decir, los portugueses llevaron o cavaquiño a Hawái, fai muchos años, y allí los hawaianos pues fixeron o que ukelele. Bueno, ukelele en hawaiano quiere decir pulga saltarina, ¿qué vos parece? Mira, parece muy bien porque, te imaginas, te vas por Hawái, o es por la playa andando tan tranquilo, o mejor, ves una pulga a saltar por la playa y dices, mira un ukelele. Ya tienes tema de conversación, hombre. Hombre, ya sabes algo en un idioma nuevo también. Pues mira, es una cosa que hay que aprender. Bueno, si queréis podemos iniciar con la canción de presentación de polo correo. Yo pienso que eso siempre queda muy bien. Pues sí, ahí ganamos también. Imos a lo entón. Veña para adelante. Allá vai. Quique está contando conto mientras Carlos va deuxando historias da nosa terra, historias que fan que aprenda sobre mujeres galegas que parecían esquecidas, sobre verdad e igualdad, e también sobre justicia, viajando polo correo do vento, voy voando, debuxando e aprendiendo. Viajando polo correo do vento, voando, debuxando e aprendiendo. ¡Ay, qué bien quedó! Graciñas. Mira, yo quiero aplaudir en lengua de signos. Yo pienso que también a gente que está en su casa, una cosa muy chula, porque gustó mucho que fixo ahí Antón presentándonos por lo correo do vento, que somos nos. A mí me parece muy bien aplaudir en lengua de signos que ver todo el mundo en sus casas, que así, por ejemplo. Mira qué chula. Es genial. Yo diría así, gracias. Ah, gracias como es. Así. Ah, gracias. A ver todo el mundo, gracias. Así, por ejemplo. Ah, qué bien, ahí aprendiendo cosas. Aprendemos, claro. Bueno, pues yo diría de nada. Es como es de nada. De nada y así, mira, con este dedo hacer así. Una máscara para abajo. Ah, qué guay, así como raspando queixo. Justo. Entonces, mira, aplauso. Gracias. Y de nada.
Aí aprendendo, mira que ben. Joder. Genial. Pois vou comezar entón a contar a historia, que che parece? Veña. Vou contarvos unha historia que ten que ver con Entroido e ten que ver cunha rapaza. Cunha rapaza que se chamou Peregrina. Peregrina, pero... ela dicía, mira, non me chames Peregrina, chámame P. Era unha cousa que tiña, ela. Ela dicía, oi, non, chámame P. Peregrina teña un amigo que se chamaba Rock, que iba sempre con ela. Tiña un can que tiña por nome Magnum, por aquel famoso investigador da TVG, Tom Selleck, que o mellor é alguén que recorda, ois. Porque Peregrina quería ser investigadora. Sempre estaba na procura de novos misterios. Tamén era unha rapaza que lle encantaba, por exemplo, ir ao Museo de Pontevedra, percorrer todas as salas, por exemplo. Tiña, bueno, por exemplo, a sala da prehistoria tiña toda, os petróglifos aí tiña todo controlado. A sala, por exemplo, onde está todo o legado de Castelao, sabía todo, o das máscaras, por exemplo, mira que estamos outra cosa, as máscaras están aí, é unha maravilla. Peregrina un día foi co seu amigo Roque, co seu can Magno, foron a un pobo, fixeron unha excursión, chegaron a un pobo que era moi fermoso, sí que era fermoso, pero veía que a xente estaba como anoxada no pobo. Ai, non sí, sí, pues, como, a ver como é a cara de anoxado, a ver como é a cara. Xusto, pues, xa moi ben. Ois, que ben quedou, que ben quedou. A ver, así, por xa. A ver todo mundo. Estaban moi anoxados porque estaban anoxados, decatáronse que estaban como anoxados uns cos outros. Pero iso non pode ser. Iban pola rúa e a xente non falaba. Unha xente con outra. Era unha tristura, por exemplo. A carpintería, na carpintería non falaban ca zoquería. Os da panadería non falaban cos ferreiros. Era unha tristura. A tecedora tampouco falaba ca xente. Estaban como anaxados uns cos outros. Viron ali un espazo, un edificio non, hai que decirlo, era unha casa, tiña unha porta ben grande, tiña dúas fiestras en baixo, tiña un balcón na primeira planta, tiña tres fiestras na primeira e tiña un tellado a dúas augas cunha chimenea e ali poñía que facían seráns. Seráns? Un serán é un espazo ou pode ser unha parte do día cando xa vai chegando a noite ou pode ser un espazo onde fan festas, por exemplo, tocan instrumentos, por exemplo. A mí encanta os seráns. Hombre, a xente baila tamén, toca música. E, bueno, chegaron ali, petaron a porta, porque, a ver si había alguén, petaron a porta, fixaron, pom, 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 sí, aquí non hai ninguén, pom, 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 e abriu ali unha, porque querían apuntarse a ver si podían ir ao serán, abriulle ali a porta unha señora, que dixo que ela quería facer cousas para animar a vida da xente, que ela chegara nova ali, e montar isto da sala de festas dun serán, para montar seráns, pero que ninguén se apuntara. E pasaron, estiveron ali todo o día cantando cancións. E cantaron cancións moi alegres, de troula. De troula, pois mira. A ver, queres escoitar unha canción? Tanto que fará de troula. Vamos, con ela. A ver como son. Mais dentro e derrar ningo que me presta e o que me fai vivir a festa que ven se está ali contigo e tamén cos meus amigos non deixamos de mover os pés será da música ou o que sei só queremos disfrutar música xa está a soar pararemos de bailar ata que chega mañan só queremos disfrutar música xa está a soar pararemos de bailar ata que chega mañan ata que chega mañan ata que chega mañan. Pois que ben. Pois estiveron de troula, sabes que non temos estiveron de troula? Canto. Estiveron 7 horas 35 minutos e 23 segundos. Exactamente. Os 23 segundos collaron e... Mallaos. Arramplaron. Unha canción tras outra. Todos bailando, tocando ali, pasando moi ben, fixéronse moi amigos daquela señora. Quedaron moi contentos, pero tamén preguntaronlle ao final por que a xente deste pobo está triste. Ela contoulles que había moito, moito, moito tempo rifaran entre eles.
hai tanto, tanto tempo que rifaran, foi unha... nin sabían por que rifaran. Entón a xente, ainda que non sabían por que rifaron, seguían anoxados uns cos outros. E así estaba todo o mundo, anoxado, con cara de tristura. Que cousa máis triste, pero como era a cara de tristura? Así, que triste. Era unha cousa que non sabían que era. Peregrina, que lle chamaran Pé, que era unha investigadora, sempre dixo, temos que resolver esta cousa. Temos que facer que a xente teña, levense ben neste pobo. Roque dixo que tamén, el quería tal, e o Can Magnum tamén, dixo, alo vou. Porque as cousas parecen ao mellor, as veces que poden ser como tristes, pero sempre pode chegar un novo día, no que todo pode ir mellor, que hai unha canción que fala disso. Sí, home, sí. Yo sé llega un nuevo día, no que todo puede ir mejor. Yo sé llega a la edicia de dejar atrás o peor. Caminando en esta vida mía, tentando ver o sol por. He arropado con mi sentilla, os que me dan calor, da, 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 duri, da, da, du. Os que me dan calor, dab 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 duri dab dab du, du duri dab dab. Poco a poco, pasiño a pasiño, imos facendo camiño. Poco a poco, pe tras pe, se te cae serguete. Nunca deixes de intentalo, nunca deixes de loitar. Pois a sorte hai que buscala, é difícil de topar. Dab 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 duri dab dab du. Nunca deixes de loitar, da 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 duri da da du. É difícil de topar, da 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 duri da da du. Nunca deixes de loitar, da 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 duri da da du. Du duri da da du. Du duri da da du. Du duri da da du. Ai que ben quedou. Mira, estaba eu a cantar. Tiña máscara, non podía, non se escoitaba, pero estaba cantando eu por debaixo. Ah, que ben, é que a máscara tamén ten iso, non? No, temos que, cando queremos facer un xesto, solo cos ollos, pero tamén nos tapa cando queremos facer outra, o sea, falar ou cantar, e non se nos ve. Non se nos ve, estaba eu cantando a canción, claro, xisto, porque era... aquel pobo daba unha tristura como estaba, pero o que digo, como vende a canción, sempre chega un novo día no que todo pode ir mellor. E xustamente ten que ver con isto, porque Peregrina, que chamaran Pé, tivo unha idea. E que idea tú? Estaba ela, xustamente, xustamente ela, no Museo de Pontevedra. Estaba a ver xustamente as máscaras que están na sala de Castelao. Ois. Estaba vendo as máscaras e tivo unha idea. Cando tes unha idea, pos así como cara interesante e fas así. Porque é como un rebumbe. A ver, a ver, a ver se non sabes dous. Facemos aí como a de tres, así como disimulada. Podéis facelo na casa. Fixe como fixo o micro, fai. Se foi a idea, que está un pouco. Claro, está un pouco a idea, tens razón, a ver na casa. Justo, estaba ela na sala onde están as máscaras de Castelao cando... máscaras que fixo Castelao para obra de teatro, cando de cata se di, teño unha gran idea, que é ir falando con cada un da xente do pobo para que deixen de rifar, para que deixen de, para que comecen a ser amigos. E sabes que idea tivo? Que idea tivo? Mira, a idea que tivo foi ir falando con uns e outros a dicindolle cousas boas dun e do outro. Por exemplo, foi primeiro foi ao carpinteiro. Foi ao carpinteiro e dixo, ois, mira, quería mercar unha estantería ben bonita, ois, que me dixo a ferreira que faz unhas estanterías fermosísimas. Sabes que dixo o carpinteiro? Quedou encantado de que falaran ben del, e puxo unha cara así sorrinte. Podemos sorrir, se estáis na casa non le vedes máscaras, podemos poñer, ah, que ben puxiste cara de sorrinte, como é? Así vai, sorrinte. E dixo, ai, que ben que están a falar de min, que maravilla, mira a ferreira, que eu pensaba que levábame mal con ela, e mira o final que ben. Logo foi a ferreira e dixo, ois, mira, quero mercar unha ferradura. A ferradura sempre está moi ben. Pode ser para o cabalo, o mellor pode ser tirar tamén... Para ciscar. Para ciscar para atrás, e tens boa sorte. Claro. Oes. Logo hai que recollela, eh? Oes. Vai quedar por aí. Ti ciscas. Dís que dan boa sorte, eu non o creo, pero...
hai xente que di tiras para atrás, pois, e daba boa sorte. Logo hai que recollela. Entón dixo, quero unha ferradura para tirar para atrás, para logo recollela, porque me dixo o corpinteiro que era moi bo. E dixo o ferreiro, ai que ben. E puso cara de sorrinte. Logo foi o panadeiro, foi a tecedeira, foi tamén o zoqueiro. E a xente, pouco a pouco, comezou a estar contenta. E sabes que fixeron? Dixeron, imos facer, que chegaba o entroido, por que non facemos un serán? E cada quen vai disfrazado, puxeron aquí un gran cartel. Gran festa de disfraces polo entroido. Cada quen que vaya disfrazado dun entroido galego, porque hai moitos, eh? Que ben, genial. Mira, por exemplo, hai os peliqueiros de Laza. As pantallas tamén están. As xenerais da Ulla, que son unha maravilla. Perto aquí do Museo de Pontevedra, as madamas de Vilaboa. En Moaña tamén hai madamas e galáns. Madamas e galáns tamén. É que en cada pobo de Galiza hai unha parte especial, físicamente. A baixada do Oso de Folgoso do Caurel. É unha maravilla. Entón, cada quen puxeron, imos ver un cartel a ver se a xente vai á festa. E pode haber unha canción que fale de entroido? Sí. Porque estamos falando de entroido. A ver que hai. Entroido, entroido. Entroido, eu quero. Imonos a disfrazar en Galicia e o máis do mundo entero. Corremos cos peliqueiros e cos cigarróns, comemos orellas e filloas a montóns, tirámonos formigas, enchémonos de barro, choramos o rabachol, caldo queimamos. Entroido, entroido, entroido eu quero. Imonos a disfrazar en Galicia e o máis do mundo entero. Entroido, entroido, entroido eu quero. Imonos a disfrazar en Galicia e o máis do mundo entero. Oh! Entroido. Pero unha cousa, isto de entroido, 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 esa parte é túa? Sí. Gustou, pero gustoume ben moito, estuve moi ben, porque foi unha... Tiveches unha inspiración, e logo, como dixes, a volta, encantoume como fuches metendo todos os entroidos de Galiza. Ou todos non, algúns, pinceladas. Fuches meter, é outra cousa moi importante, porque naquela festa, que todo o mundo tiña que ir disfrazado de algún tipo de entroido galego, tamén había, ois... Papatoria. Copango, había para comer, para xantar. Bichos había cocido, por iso. Ois. Que a comida do entroido, por excelencia, ois. Aqueles greliños ben feitos. Que ricos. Con coas patacas tamén. E todos os seus chourizos, isto. Ola como, ois. A cacheira tamén. E tamén logo tes as flores, por exemplo. Tes, ois, as orellas. Esas filloas. Que iso é... Mi abuela facía unhas filloas que iso... Que iso era gloria bendita. Bueno, pois fixeron aquela festa, e justamente fixeron aquela festa, estaban vendo se a xente viña ou non viña. Porque recordade que aquel pobo xente estaba como enoxada uns cos outros. Pero logo a investigadora P. Peregrina de ir falando un con outro, a ver se estaban felices. Estaban ali a espera a ver se a xente, pois, podía ir aquela festa. Estaban agardando, poñía ali, el gran festa de disfraces de entroido galego. Eran as 6 da tarde. E as 6:05 non había ninguén. E chegaría a xente. 6:03 tampouco había ninguén. Eles desesperados, claro. Xa dicindo, non, a mellor a xente xa que tristura. É unha tristura. 6:01 non había ninguén. Mi madriña. 6:02 tampouco había ninguén. Xa dicían, xa non ven a xente. Primeiro, justamente a 6:05 comezou a chegar o primeiro. 6:05? Sí. Disfrazado de peliqueiro. De peliqueiro de Laza, sabes, de peliqueiros de Laza, que era un entroido tremendo. Levaba o peliqueiro de Laza, levaba aquí no te sabes, no gorro. Sí. Levaba unha imaxe dunha andoriña. De teñen animais, por exemplo. Logo chegou unha pantalla. Logo chegou unhas madamas de cobres, e tamén de Moaña, ois. Un que iba vestido do Oso de Caurel, un que iba vestido de rabachol, o festa do entroido pontevedrés. Mi madriña. O final, comezaron a falar todos que estaban ali, disfrazados naquela festa, uns cos outros. Esqueceron as súas rifas. Que ben. É que con isto remata esta pequena historia, de entroido
tamén destes misterios que ás veces temos rifas con alguén que, ois, que xa esquecémonos de por que estamos anoxados. E o que hai que facer que esquecerse e disfrutar da vida. E máis nestes momentos, que somos momentos complicados, o que hai que facer que é o punto de unión entre a xente é disfrutar. Eu penso que isto merece un forte aplauso. Eu penso que sí, moitas gracias. Sí, podes ter unha canción para pechar? Sí, a ver, a mín gustame pechar este tipo de historia sempre con un poema de Manuel María, que me encanta, que fala da nosa terra de Galicia, e se quere despois podemos pechar, o que vos parece? A mí encanta. Pois sí, mos alonto. Sí, eu penso que sí. Galicia docemente está ollando o mar. Ten vales e montañas e terras pra labrar. Ten portos mariñeiros, cidades e labrejos, cargados de traballos, cargados de trasecos. Galiza é unha nai belliña e soñadora, na voz da gaita rise, na voz da gaita chora. Galiza é o que vemos, a terra, o mar e o vento, pero hai outra Galiza que vai no sentimento. Galiza somos dos, a xente máis la fala. Se buscas a Galiza en ti, tes que topala. Galiza somos nos, a xente máis la fala. Se buscas a Galiza en ti, tes que topala. Que ben quedou. Oi, e tú de buxo? Aquí quedou de buxo. Boa, ben. Aí tes o peliqueiro. O peliqueiro, fixeche no tempo. O cigarrón, non o teño claro, non son un purista do tema. Pero se hai alguén que saiba disto... Peliqueiro, cigarrón, pantalla. Eso é o máis. Na pantalla seguro que non é. Pantalla non. Pero os cigarróns peliqueiros andan... Tens unha dúbida. Claro, hai que ser moi entendido. Non son o mesmo, pero hai que ser moi entendido. Que eu non o son. Ti, por exemplo, ti falas ali entre Verín, Laza e Xinzo. Claro, o triángulo máxico. Triángulo máxico, que te vas ti dix, non, é que este é un peligueiro, e non o é, puf. E digo eu, que vos parece se facemos un obradoiro de peliqueiro cigarrón? E imos vendo un pouco. Un obradoiro de que? De debuxo. Ah, facer un debuxo? Home, este é un debuxo, non? Xa que quedou tan ben. Ah, eu quero facelo. Home, se alguén quere debuxar con nós, pois é un momento. Podemos dicir entón que a xente de casa, que está na súa casa, vayan collendo, por exemplo, un papel e un lápiz ou cera. Sí, calquera aparello que pinte. Vale, pode ser un bolígrafo, pode ser un lápiz, pode ser unha cera escolar, pode ser o que queirades. É un papel en branco, calquera. Calquera, non hai ningún tipo de problema. Non ten por que ser un papel especial. Non ten por que ser. Por exemplo... Non teñen que ir a comprar un material de marca, non. Por exemplo, un bolígrafo, por exemplo, que sea fino ou cristal, dá igual. Iso dá igual. Dá igual. O que teñas de propaganda na casa. Ben, perfectamente. Serve igual. Mentres pinte. Ah. Sabes que ás veces tens que esborranchar un pouco. Ou dar así, ou fago así. Pois nada, imos, se vos parece, ide buscar os aparellos e comezamos. Veña, pois vamos. Bueno, comezamos xa, entón, non? Home, pois sí. Estamos listos. É a segunda parte. Agardo que aí na casa esteades listos xa, e listas. Dixemos que tiñen que ter un folio, papel, calquer tipo de material para poder pintar, non? Todo serve. Unha cera, un bolígrafo... Eu teño outra cera tamén. Así que comezamos xa. Temos, como vedes, dous papéis ben recortadiños. O meu está perfecto. Sí, o meu tampouco está moito mellor. E no que imos ir debuxando, de acordo, podes facer na casa e vai nos facer Quique tamén. Vai nos axudar Antón coa música, así que comezamos xa. O que imos debuxar é un... Non me atrevo a dicir se peliqueiro ou cigarrón. Xa o veremos despois, porque
diferenciase por moi, moi pequenas cousas. Eu non o sei, pero imos facer un debuxo simpático. Tamén unha causa, cando isto se emita no, no museo, no, nos medios do museo, tamén se alguén quere dicir, oes, o que estás facer exactamente... Home, falta aí a pelica. Falta a pelica. Que o diga. Que interaccione, oes. Pois veña, mirade, comezamos xa. Imos facer primeiro dúas curvas así na metade da... Desculpa que a interrupción. Okay. Digo mellor que a xente, eu vou a facelo igual, pero oi, sí. Que a xente mellor faga que te siga, tío, es que non me vai a seguir a min. Certo, e aparte, esquecido de unhas cousas, eu xa comezaba a debuxar, okay. Pero hai unha serie de normas para comezar a facer este obradoiro. É certo, primeiro, no? O que dixemos, toda a xente ten que ter na súa casa un folio, papel, algo para poder pintar e unha cera calquera. Eu digo esa norma, por exemplo. Ti, queres dicir algo? Sí, bueno, que ese papel non se pode levantar do chan, ten que estar chantado, chan da mesa onde estemos, pois chantado como se tuvera pegamento, non se lle pode dicir o do lado, mira, nin así, nin ata rematar o debuxo. Xusto, ainda que este... Unha cousa, na parede como nos poden facelo? Sí, claro, poden vale. Colocar na parede. Co permiso e supervisión dun adulto. Ah, aí está, oes, o papel na parede, non pintar na parede. No, no. Ollo, tamén outra cousa, ainda que estemos na casa, non podemos dicir nin así, nin mira, a xente que teñamos ao lado. Non, non, ten que ir... E vais aí, eu te... vou seguir eu, vou dicir outra cosa. E non precisamos goma, hai cada cosa. Goma? Que non, non, non. Pois xa sabenme señal a min, porque a non precisar goma, a todo mundo lle vai salir señal. Espera, iso é certo. Vai sair ben a todo mundo? Sí. Aquí quizás estás tranquilo. Eu xa estou tranquilo. Si te sigue, si siguen os teus pasos... Claro. Pero mira, ainda hai unha que é moito mellor. Mellor que ese, non xo creo. Se estamos na casa e danos a risa, sí. Que, mentre estamos a fazer o debuxo, a cousa é fantástica. Pois pues ese, podemos rir na casa. Esa é mellor, En casa podemos escachar coa risa. Bueno, podemos comezar xa. Home, pois comeza. Que teño, moita teño que facer eu, ois. Mirade, facemos... Sí, pero eu repaso, mirade. Facemos dúas curvas así, vale? Aí vai, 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 aí vai. Ben, moi ben. Isto que fixemos son os ollos. Imos facer unha careta moi moi ben. Imos facer unha careta de pele. Quedou moi sorrinte, meu. Mira, eu estou me rindo, vai sair ben. Ben, madre. Ese de mucho vai xeñal. Ese de mucho vai xeñal. Escacha a risa, teo. Non me cateas en a casa. Mi madriña, mi madriña. Vai sair moi ben. E continuamos, facemos agora a mitra. Mirade, a mitra é a temos a careta, non, de peliqueiros. E temos unha especie de sombreiro no que vai un debuxo. Mi madriña, pero que te faz, Omar? Pero ya está. Meu, que pasa? Vais a ir moi ben, moi ben. Vai un debuxo dun animal. Vou me concentrar, Facemos un animal. Aí vai. Aí vai, aí vai, aí vai. E agora, todos xuntos, unha curva así. Si alongamos o A vai salir, o sea, sale mellor. Oi, semella como tamén se fora con como un de un pirata. Xusto. Isto non pasar, Menos mal que podemos cortar, porque senón... Que te pasa, Por aí que un ataque de riso, É mellor que bote fora todo, xa está. Vale. Aí vai. Continuamos. Menos mal que está grabado, Non podes grabar, non podes... Tens que facer todo en directo, Non pasa nada. En directo tamén queda ben, porque é a risa. Vale, continuamos. Temos a mitra, non? Pois facemos o mesmo para darlle un bordo. Facemos unha liña en interior e unha curva así grande. Ala vai, ala vai, ala vai, aquí normalmente levan un debuxo dun animal. Ala vai, ala vai, ala vai, ala vai, ala vai. Xa veremos despois o que facemos, vale. Agora imos continuar coa careta. E para facer a careta, imos facer entre os ollos, xa vedes que os ollos están sorrindo, non? Facemos unha liña que baixa e unha liña que ven para atrás e logo sube. Porque nas caretas dos peliqueiros de cigarrón levan o nariz que ten así esa forma así de triángulo. Quedou moi simpático meu, Quedando señal, me encanta. Agora, imos de facer uns bigotes, de acordo? Entón, facemos... Este imolo facer máis veces, É un morro, guardixe. Facemos, mirade, un borrancho para un lado e outro borrancho. Un borrancho para un lado, aí vai.
Pero Borrancho, hai que darlle moito toque ou tampouco moito? Non, dalle. Aí, aí, aí. Cero grosor, claro. Aí vai. Moi ben. Venga, e agora para outro lado. Vale. Imos facer o sorriso, vale? Ala vai. Entón facemos unha curva debaixo do bigote, así. Ala vai. E outra curva máis ampla. Aí, escachosome un pouco aí. Ala vai. Vale, dentro da curva facemos unhas liñas así. Que? Está quedando ben, eh? Moi ben. Mira, eu fixen, o mellor, fixen máis liñas que as túas. Hai algún problema? Pero non, queda genial. Agora, o que temos que facer, Quique, é un círculo aquí debaixo. Porque teñen como un círculo de outra cor, normalmente vermella, aquí xusto no queixo. Vale. O queixo é esta parte de aquí. Sí, esta de aquí. Que tapamos tamén con máscara. Vale, entón, dende o queixo ata arriba, fago unha curva así. Ola vai. E dende o queixo ata arriba, por outro lado, fago unha curva así, ata a mitra. Oh, que ben. Fixe, que ruido fixe. Isto quedou genial, eh? Me madriña. Pero mirade, ímolo facer ese son, xa que vexo que tede son, ímolo facer con outra cousa. Porque agora toca nos facer as orellas. Entón erguemos a cera todo mundo no aire e facemos unha curva para un lado. Ah, que ben fai. E despois unha curva para outro. Ai, que... Ah, vou facer o... A ver todo mundo, igual, eh? A ver como vai. Fixades que se nos concentramos vai o son. Aí vai. Como é? Para unha beira? Non vai. Non furula. Vou dar de novo. A mí tens que esforzarte aquí. Doulle para outra beira. Veño, dai. Vai. Non vai. Isto non vai. A ver, prova ti. A ver, vai. É unha cousa así. ¡Oh! Facedo na casa así, dándolle pulo. A ver, vou dar como un salto. Bueno, a ver. Outro máis. Non vai. Bueno, prova ti, a ver. Facémosla aquí, mirade. Unha curva así. ¡Oh, que chulo! Outra curva así. Bueno, vou dela aquí. A mí non vai. Están quedando genial. A mí non vai. Vale, quédanos agora adobialo con, por exemplo, un borrancho aquí enriba, nas sellas, outro borrancho aquí, son as sellas, e imos facer un borrancho que cubra toda a orella, porque vai ter patillas ata a mitra aquí, que así. Oh, que patillas. Outro borrancho así. Tiñe moitas patillas este peliqueiro, eh? Era rockabilly. Era rockabilly, hostia. Están xeniais ou non? Está simpático, eh? Encanto. A ver, aquí sí. Están xeniais. Vale, mirade. Vedes que non fixemos nada e xa temos un peliqueiro, non? Vale, xa aí vai, eh? Vale, facemos o corpo. Imos facer o corpo máis pequeniño, vale, queda moi simpático. Fixemos a careta ben xigante e facemos o corpo ben xeitoso, ben pequeniño. Imos facer unha liña aquí onde marcamos onde este o chan. Unha cousa, pode pasar que a miña... Eu fixo unha cabeza moi grande. Se me acordo o corpo pequeno, pasaría algo? Non, queda ben. Vale. Vai quedar ben. Sabes quen fai iso? Como de recordar, aquí no museo, nas caricaturas do violinista Manuel Quiroga. Ah, iso queda ben. Estamos falando unhas caricaturas dun nivel... Ten cabeza moi grande e corpo pequeroxinho. E queda enxeñal. Hai que ir velas, eh? Hai que ir velas. Cada pouco vou velas que están enxeñal. A parte, ti entras aquí no museo de balde, cando queres. Como? Que cando queres, ti entras aquí no museo, cando che dá a gana... Pero como de balde? De balde sen pagar. Gratis? Sí, gratis. No museo? No museo. É público. Público de calidade? Tamén. Ti entras cando che dá a gana, dices, quero ir ver o de Castelao todo. E vas. É unha maravilla, isto. E saes, se queres, entras outra vez. As veces que queres. Xa, ti entras. Eu vou, por exemplo, a mañá, dou unha volta, saio da outra volta, e volto a entrar, e todo gratis. As veces que che dá a gana. Isto dos museos é unha maravilla. Hai no que protexer. Home, sí. Vale, mirade. O traxe de peliqueiro e de cigarrón ten moitas cousas. Nos imos simplificálo un pouco, non? Pero para que quede vistoso. Despois, iso, nos queremos aprender máis, porque hai cousas que o mellor llevan que dar. E non sabemos un pouco se vai ser cigarrón peliqueiro, non? Pero, bueno, imos de dar e vai quedar ben. Primeiro, levan Quique... Para debaixo van elegantes, levan unha camisa e unha gravata. Home... Así que primeiro facemos dous picos, mira. Un e dous. Aí vai. Aquí facemos un borrancho xusto. E un borrancho que baixa. Que elegante. Perdón, un borrancho que fai así un círculo e un borrancho que baixa un pouco. Que elegante. Vale, xa temos a garabata. Vale. E levan como tamén como unha chaquetilla, non? Sí, porque é como teñen así como un pouco entallada, non? Sí.
Un 3 non é doado, eh? No, no. Facemos, mirad, un rectángulo así dun lado e un rectángulo así do outro. Tamén unha cousa, tamén dicimos se alguén que está no saber, xustamente, e coñece todas as partes da traxe do peliqueiro, por favor, que se escriba. Claro, non sei como se chama, eu sei a mitra, despois imos facer pero as chocas. Seguro que ten unha parte que todo especifica. Hoxe. Claro, vale, mirad. Entón aquí, fago unha curva dun lado, unha curva do outro, para dobialo. Oh. Vale, para que quede ben feitinho. Levamos ombreiras, entón. Sí, van con ombreiras. Van con ombreiras. Vale. Imos deixar os brazos para o final, imos facer as perras agora, vale? Imos lle facer unha faixa, non facemos un rectanguliño aquí, e colorámolo, coa cor que teñamos. Levamos a faixa, van ben metidiños na faixa, vale? Ah, sí. Mira, está quedando moi ben. E aquí imos facer unha liña dende aquí ata o chan. Vale. Porque agora xa levan como, pois non sei como se chama, pero van envoltos. Levan unhas medias brancas, collidas. As medias non sei como se chama, pido axudo para que a xente me axude, pero é como se fosen unhas patas de lá, así como de ovella, non? Sí, entón, sí. Facemos aquí uns movimentos de nube, vale, unhas nubes pequerreches. Entón, erguemos de novo a cera no aire. Poñemos cara interesante na casa, pode ser esta? E facemos unhas curvas así pequeniñas. Ai, que ben vai. Bueno, iso quedou genial. A ver, deixame mi, cara miña vai, a miña, deixame probar. A ver, agora vou eu, A mí non me vai. Non quedou moi ben, eso. Doulle coa outra mano. A ver se é a esquerda, a ver. Non vai. Tens que concentrarte moito, a ver na casa. Temos que concentrarnos moito. Puñer cara de concentración. Así. Son nubes pequeniñas, é unha sucesión de curvas pequeniñas así, mirade. Oh, mamá. Como ves? Vai a cousa, eh? Pois estar no Xapón ali, a ver, mira. Aí foi, eh? Imos facer dúas, unha para cada perna. Un peliqueiro xaponés, imagínate. Pois teño un aire, eh? E facemos unha nube aquí, a ver. Dun lado da liña que fixemos. E facemos outra, a ver. Moi ben. Vale, agora facemos unhas liñas dende aquí, que antes de chegar ao chan fa unha curva, por exemplo, para un lado, e de novo aquí unha liña que antes de chegar ao chan fa unha curva para outro lado. Oh. Vale. E imos facer os zapatos. Normalmente van cuns zapatos negros. Colorámonos aquí. Vale. Claro, estes son zapatos específicos. Non podemos dicir, por exemplo, que levaban catiuscas ou levaban chirucas. Non. Non, aínda que chova non poden levar. Levan non. Os específicos. Vai moito calor, pode ir en chanclas? Non pode. Non. Unha zoca? Tampouco. Non, porque o traxe é un patrimonio tamén histórico. Pouca broma co traxe, diría... Efectivamente. Diría Antón Fraguas. Oi. Moi ben, moi ben. Mirade, imos facer unha cousa que levan por detrás. Nos fixémolo de fronte, vale? Pero eles detrás levan algo moi, moi característico, ¿no? Que son as chocas, ¿no? Ah. Que son estes aparellos que levan, por exemplo, as vacas ou, sí, ou sí. Os bois, ¿no? Para que fa moito ruido. Entón, eles ao correr, levan aquí detrás, levan seis chocas. Seis. E fan ruido. Eu teño moi ben o son. Ti faz o son? O son é... Clon, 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 clon. Xusto é así, cando entran os peliqueiros. O sea, vai un peliqueiro, vendo e... Clon, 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 clon. Pois é así, é así. Pois mirade, imos facer só dúas, vale? Que se ven só dúas. Entón facemos unha liña por aquí, que sae por aquí e volve. Ah. E unha liña que sae por aquí e volve. E despois facemoslle un anel aquí, que ten as chocas aí. Podemos facer outra, se temos espazo, vale? Facemos unha liña que sae... E que baixa, unha liña que sae e que baixa. Pero se non me dá a mí, eh? Repito, unha liña que sae e que baixa, liña, se non che dá non pasa nada, pero mira, queda moi ben. Oh. E facemos unha curva aquí, outra curva aquí. Ah, mi madriña, vale. Que van as chocas do peliqueiro. Está quedando moi ben o peliqueiro, moi ben. Encantan. Vale, imos facer os brazos. Temos que pensar na posición, vale. Eles levan o que lle chama a zamarra, non? Co que van golpeando a xente así de broma, non? Pois co outro vai estar saudando. Ai, de broma non, porque tío que tens que estar, tú mellor estás na praza de Laza. Non é de broma, non é de broma. Tío que non podes ser, non, aí cuidado. Aí fano en serio. É que ti non podes poñerte na liña onde pasa un peliqueiro. O sea, un peliqueiro ten que ir sempre en liña recta. Ah, entón aí zorregan ben. Ti estás na liña e vai o peliqueiro, ata que ti non te movas, ele non se vai mover. Olle. E non falan, ademais. E non falan. Eles non falan. Non. Bueno. Pero sorrín todo o tempo. Ah, eso é certo. Pensei que estaban de broma, pero mellor non. A mía me está un pouco de tal. Vale, mirade. Facemos primeiro unha curva que sae para fora. Outra curva que sae para fora.
E aquí pechamos, vale? E de aquí, unha curva que sae para fora, unha curva que sae para fora, e pechamos. Vale, son os brazos. Moi ben. Imos facer esta man primeiro, que esta man vai estar saudando, entón facemos os cinco dedos, pois dun só trazo. Unha cousa así. Fixe un 5 ou fixe 6? Eu penso que fixe 6. Hacemos 5. A ver, normalmente levan 5, pero son 6 non pasa nada. Cada un que teño, un 4, Non pasa nada. Somos artistas e facemos o que nos peta. A ver. Agora fixe o 6. Moi ben. Facemos o que nos dé a gana, moi ben, pero 5 está ben. Moi ben. Este se está saudando, vale. Aquí imolo facer collendo a zamarra. Mirade, facemos unha curva primeiro así. Case unha espiral. E despois facemos unha curviña así. Isto é o dedo matapillollos, que ven sendo este dedo de aquí. Este. Sí, este de aquí. E o de gústame. E agora facemos, pois, unha curva, dúas curvas, tres curvas, catro curvas. Porque está collendo a zamarra, xusto. Aí vai. Entón, facemos, mirade. Un pau que baixa da man e outro pau que sube ata aquí. E deste sae como unha pelica así, unha curva primeiro, outra curva e pechamos. Que é o que van, pois, levando para zorregar. En broma ou non en tan broma? Non en tan broma. Vale. Fago unha liña aquí no puño, outra liña aquí no puño, e poñolle uns botóns, por exemplo, e outros botóns. Ten que ser, por exemplo, ti pos un botón, se eu poño dous, por exemplo... Non, queda moi ben. Pois vou poñer dous. Non, todo queda moi ben. Vale, e xa só nos queda unha cousa. Como dixemos, na mitra eles levan uns animais representativos, non? Pois hai nos con tigres, hai nos con que levan cabalos, que levan águias, que levan osos, non? Pois agora creo que na casa cada un poña o debuxe... O animal que lle dé a gana. Que fermos. Por exemplo, se un di, eu sou un apaixonado dos ollomóis, pois ponemos ollomóis. Un ollomóis, se razón. Se me gustan, por exemplo, os tigres, un tigre. A mí, por exemplo, gustame as piardas. As piardas, pois veña, unha piarda. Unha piarda, se razón. Eu vou facer, por exemplo, un polvo. Eu vou facer aquí... Eu vou facer unha persoa sorrinte. Pode ser unha persoa sorrinte? Pode ser. Vou fazer un corazón. Un corazón tamén pode levar, claro. Un corazón. Cada un que faga o debuxo da mitra que lle dé a gana. O que si tedes que facer é firmar, asinar, poñer o vosso nome. Porque é unha obra artística. Eu vou poñer aquí polo correo do vento. Eu sino con o meu nome, Quique, porque... Quique, parabéns. Porque... De verdade que me encantou, E moitos rimos, Que vengo pasados, que é importante ao final, non? Home, claro que sí. Eu penso que o mellor para rematar sería unha canción de Antón. Eu penso que sí. Antón, que moves? Podes repetir a de Entroido, non sei que canción podemos cantar, que vos apetece. A de Entroido quedou moi ben. A de Entroido quedou moi ben, home, estamos dentro, unha introidada, ponga unha introidada. Claro. Entroido, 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 eu quero imonos a disfrazar en Galicia e o máis do mundo enteiro. Corremos cos peliqueiros e cos cigarróns, comemos orellas e filloas a montóns, tirámonos formigas, enchémonos de barro, choramos o rabachol cando queimamos. Entroido, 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 eu quero imonos a disfrazar en Galicia e o máis do mundo enteiro. Entroido, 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 eu quero imonos a disfrazar en Galicia e o máis do mundo enteiro. Oh, mama. Gracias. Agradecer o museo, dar a posibilidade que teñamos aquí a contar estas historias e agardemos que pasáis moi ben a casa. Un bico enorme. Moitas grazas. Moitas grazas.